Eu estaba indignado, pero xa estou atónito agora. Atónito. Non entendo. Que parte do funcionamento do Parlamento non entende vostede? A oposición fai preguntas e o Goberno responde. O Goberno fai preguntas e vostede, como representante do Goberno, responde. Que é iso de decirme que vai a haber o DOGA? Que hai 6 preguntas concretas. Cal é o tipo medio de xuro no que se emitiu a débeda 2012? Atónito. Eu xa sei que non é unha decisión súa, que os seus xefes, o conselleiro de Facenda, o Goberno galego, lle di, vai ali e fai esa faña da liña. Espero que vostede se molestará cando lle diga que ten que vir, non? Non pode ser. Se eu fago preguntas concretas, usted me falaba de si o FLA, os 44.000 millóns de euros, eu formulei as preguntas concretas para que non houbera ese tipo de debate, non? E vostede, que a súa intervención, vostede non, o seu xefe, insulta ao Parlamento de Galicia. Insulta a min, como representante popular, insulta a Comisión, insulta a todos os deputados que se sentan e deputadas que se sentan nesta mesa. 3 ideas moi rápidas. Primeiro, que oculta a Xunta de Galicia? Por que si presume de que a súa xestión foi moi beneficiosa para o noso país e que aforlamos moitos cartos, por que non dá os datos? Por que os oculta? Que ten que ocultar a Xunta de Galicia na xestión da débeda pública? Non quere decir que bancos lle prestaron os cartos. A mí hai un problema con eso. A segunda cuestión. Esta decisión do Goberno, amparada polo grupo mayoritario do Partido Popular, teño que decirlo, é unha vulneración dos dereitos dos deputados e das deputadas. O control do Parlamento, esta Comisión de Economía de Control do Parlamento sobre o Goberno, ten unha función fundamental, que é obter a información que nos permita evaluar a acción do Goberno. Eu, cando fixen a pregunta, non formulei ningún discurso interpretativo, esperando que vostede respostara igual, con respostas concretas. Mentras non dé esas respostas concretas, vostede está impedindo que a oposición faga o control do Goberno. E iso é vulnerar a Constitución española, o reglamento do Parlamento galego, vulnerarlo todo, non? E hai sentencias sucesivas que falan deste tema. Voume dirixir agora aos deputados e as deputadas do Partido Popular. Voume dirixir porque non entendo que se sexa cómplice desta operación, que se sexa cómplice da devaluación do papel do Parlamento, que ante este insulto ao parlamentarismo, a unha función fundamental que é o control do Parlamento, os deputados e as deputadas que no fondo sustentan esta acción non teñan nada que decir. Non son quen de entendelo. Remato dicindo, este deputado ten dereito a coñecer a información que está preguntando. Ten dereito a facelo. En ese sentido, volverei a formular a pregunta, porque non se van a librar. Dende logo, esta vulneración dos dereitos do Parlamento de Galicia non se vai facer co meu silencio, ca miña complicidade. Non sei de outros e de outras diputados, pero eu non vou tolerar eso, porque eu creo que no Parlamento de Galicia resida a soberanía popular, que eu estou elexido aquí para representar esa soberanía popular e non vou renunciar a exercer o control do Goberno. Moitas gracias, señor Lago Peñas.